Hoxe imos achegarnos á figura dunha autora clave da literatura galega contemporánea, Begoña Caamaño, unha muller que fixo algo moi especial, coller historias que todos coñecemos e preguntarse que pasaría se as contasen outras voces. Porque durante séculos, moitos relatos, sobre todo os mitos, foron contados desde un punto de vista moi concreto, o masculino, e as mulleres quedaban aí, presentes, pero sen voz, sen pensamento propio, sen protagonismo real. Centrándonos, pois, na figura das letras galegas 2026, comentarvos que Begoña Caamaño naceu en Vigo en 1964 e traballou como xornalista durante moitos anos, especialmente vinculada á radio. Desde aí, defendeu a lingua galega e tamén o feminismo, algo que se nota claramente na súa obra literaria. E aínda que non escribeu moitas novelas, as que publicou teñen unha forza enorme, porque non se limita a contar historias. O que fai é revisalas, cuestionalas e darlle a volta ao que dábamos por feito. Un dos mellores exemplos disto é a súa novela Circe ou O procel de azul, onde retoma a Odisea, un dos relatos máis coñecidos da literatura clásica. Pero aí non seguimos a Ulises nin ás súas aventuras. O foco está en dúas mulleres que, na versión original, quedaban nun segundo plano, Circe e Penélope. En Circe, Begoña Caamaño preséntanos a Penélope, mais non a muller que espera, a esposa fiel que pasa anos agardando o regreso do seu marido, sen cuestionar nada. Caamaño rompe con esa imaxe. A súa Penélope pensa, dubida, reflexiona e empeza a preguntarse polo seu papel, pola súa vida e polo sentido desa espera. E ao mesmo tempo, Circe, que en esencia é unha figura misteriosa, unha especie de feiticeira, deixa de ser só esa muller perigosa que ten unha relación con Ulises para converterse nunha muller libre, que vive segundo as súas propias normas. Entre elas estableces un diálogo que vai moito máis alá da historia. Falan de liberdade, de desexo, de identidade e tamén da necesidade de construir unha vida propia. Esta mesma idea aparece noutra das súas novelas, Morgana en Esmel, onde Caamaño revisa os mitos do ciclo artúrico. Porque Morgana, nas historias tradicionais, adoita ser presentada como unha bruxa ou unha antagonista, case sempre dende unha visión negativa. Pero aquí cambia todo. Morgana convértese nunha muller complexa, con sentimentos, con conflitos e cunha historia propia que merece ser contada. E iso fai que nos preguntemos algo importante. Cantas veces se etiquetou ás mulleres como perigosas ou malas, simplemente por non encaixar no que se esperaba delas? Tanto en Circe como en Morgana hai unha idea moi clara. As historias non son fixas, poden cambiar, dependendo de quen as conte. E cando lles damos voz ás personaxes que antes estaban caladas, descubrimos relatos completamente diferentes. E agora que vimos como traballa Begoña Caamaño, toca a vosa voz facer algo parecido. Tedes dúas opcións de elaboración podcast. Opción A. En grupos, tedes que escoller un mito clásico no que apareza unha muller cun papel tradicional ou estereotipado. Pode ser unha muller que espera, que é castigada, que parece como culpable, ou simplemente alguén que non ten voz na historia. Opción B. Unha figura feminina histórica que queirades destacar por romper cos estereotipos de muller sometida e reivindicativa da igualdade. Se optades pola opción A, se cadra máis valorada polo voso profesorado, investigade a versión original do mito ou da historia lendaria e preguntádevos: que non se está contando aquí? E a partir de aí, reescribide o mito dándolle a volta, poñendo esa muller no centro e deixando a falar, decidir e pensar. Se optades pola opción B, informádenos de por que destacou esa figura feminina como activista ou defensor da igualdade de mulleres e homes e o seu papel na historia. O resultado final será un podcast de entre 2 e 4 minutos, a varias voces, no que presentedes tanto o mito original como a vosa interpretación, opción A, ou porque destacades unha determinada figura feminina e explicades o seu papel na vida, opción B. Din que a historia da humanidade sería diferente se fose contada por mulleres, ao choio.